xa por dúas veces, dúas sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza confirma a plena legalidade, a plena conformidade a dereito en todos os seus puntos do decreto e do concurso eólico do goberno anterior. Segunda mentira, vostedes aseguraron que a súa lei e o seu concurso ian traer a seguranza xurídica ao sector eólico e agora un terzo das empresas que concorreron ao concurso presentaron impugnacións contra a resolución, presentaron recursos seguindo o seu argumento, terían vostedes agora que anular o seu concurso. Ese foi o argumento que empregaron para o concurso do Bloque Nacionalista Galego. Pero mire, non é de extrañar que as empresas impugnen o concurso, non é de extrañar, porque as irregularidades sucédense. Primeira irregularidade, vostedes incumpren retroactivamente as bases da convocatoria para favorecer os seus amigos de Fenosa e do Partido Popular. Non aplican os coeficientes multiplicadores, consideran por igual todos os proxectos industriais e impiden que se aplique a estipulación das bases que prevía que aquelas empresas que non acadaran o mínimo de megavatios tivesen que monetarizar o seu proxecto industrial. Perdoaron a Fenosa 1.182 millóns de euros, vostedes saberán a cambio de que. En segundo lugar, vostedes filtraron os resultados do concurso antes, nin tan sequer de se coñecer, a proposta da Comisión de Avaliación. O seu conselleiro Guerra deu unha roda de prensa o venres 19 de novembro, cando a data da proposta da Comisión de Avaliación é do día 22 de novembro. Como sabía o conselleiro Guerra 3 días antes da proposta da Comisión Avaliadora quen ia levar os megavatios? Curioso, verdade, señor Feijóo? Por tanto, nin ilegalidade do concurso anterior, nin legalidade deste. E claro, cal é a conclusión? Que vostedes perderon 2 anos a cambio de nada. 2 anos para nada. Proxectos industriais virtuais. Por exemplo, aquel que fala de crear unha planta de biodiésel en Palas de Rei. Non se sabe onde, nin como. A ficha recoñece que o proxecto está incompleto, que falta información financeira, que falta justificar os postos de traballo, mas mesmo así, di a ficha elevada a comisión, considéranse computables os dados de investimento e emprego. Emprego, en que quedamos? Son os 14.000 empregos que onte prometeu o seu conselleiro, son os 2.818 que a semana anterior comprometera o director xeral, son quizáis eses empregos como os que vai crear Fenosa a 3.571 euros anuais. Eu sei que eses son os salarios que debe pagar o señor Guerra en Portugal. En Galiza non queremos eses empregos, señor Feijóo. Non queremos que os traballadores cobren 297 euros o mes. Díganos que está pasando co seu concurso eólico e díganos que vai facer de verdade para traer a tranquilidade e a seguridade xurídica a este sector. Señor Feijóo, vostede é o presidente de Galiza e non o representante de Enel. Digo porque quen presenta o recurso ante o Tribunal Supremo é Enel. Home, eu xa sei que o señor Aznar pertence ao Grupo Endesa, pero é Enel que presenta o recurso e supoño que a Xunta de Galiza terá que defender a legalidade dese decreto. Pero mire, sexamos serios. O Consello Consultivo, por certo, vostede faille caso ao Consello Consultivo tamén cando lle convén, co decreto do galego aí non lle fai caso ningún. Pero mire, o Consello Consultivo pronunciouse sobre o proxecto de decreto, non sobre o concurso, sobre o proxecto de decreto. E, ademais, as advertencias do Consello Consultivo foron todas incorporadas ao texto final. Por tanto, un pouco de rigor, señor Feijóo. Dúbidas de legalidade. Non. Agora vostede se fala de dúbidas, daquela tiña certeza, apoiada só no informe dun alto cargo do seu goberno, dun cargo político. Chegan a dicilo, parágrafo 2º da exposición de motivos da súa lei. O concurso era ilegal, o concurso e o decreto foron plenamente legais, mas iso... Mire, non é o que importa, vostede di un goberno responsable. Un goberno responsable debería ter mantido un concurso plenamente legal e non paralizar durante 2 anos sen contrapartida ninguna o sector eólico, enerxía eólica no noso país. Pero eu volvo a decir, vostedes paralizaron o sector eólico para repartir o vento entre os seus amigos e os seus patrocinadores de dentro e de fora de Galiza, Enel, Fenosa, pero tamén algúns de dentro. Voulle poñer algún exemplo. Supoño que cando falamos de proxectos industriais, señor Feijóo, estamos falando de proxectos novos que creen nova actividade e que creen postos de traballo. Hai varios proxectos presentados por unha empresa moi próxima, ben vinculada a un Partido Popular. De feito, o dono desa empresa declarou no mes de decembro que se seguía
o goberno municipal nacionalista en Boiro, el marcharía de Boiro e que os traballadores da súa empresa perderían os seus postos de traballo, que presenta, se rematou 2 proxectos industriais supostamente de coxeneración. Pois ben, non son novos. Os 2 foron autorizados por senllas resolucións da Xunta de Galiza de 20 de xaneiro do ano 2010. Proxectos novos, nada. Postos de traballo creados, 0. Pero que, ademais, un destes proxectos xa tiña concedido unha axuda do INEGA. Eu pregúntome, señor Feijóo, se estes son os postos de traballo e os proxectos industriais que crea o seu goberno. Eu pregúntome, señor Feijóo, se esta non é a forma de axudar a empresas e a persoas de dentro e de fora vinculadas ao Partido Popular. Paralizaron o evento para entregar o partido paralizaron o sector eólico para entregar enerxía eólica ao Partido Popular e aos seus patrocinadores de dentro e de fora. Mais nada, moitas grazas.